No seguinte vídeo imos mirar a introdución ao tema das funcións, un tema novo pero que non o é tanto porque moitas das técnicas e métodos que temos utilizado durante o curso xa as coñecemos. Imos mirar no seguinte vídeo unha introdución ao tema das funcións, tema moi importante en toda a matemática, imos ir introducindo neste curso. Algúnas das técnicas que imos utilizar non van ser novas, aínda que si un pouco distinta a filosofía coa que se abordan estas novas ideas. De feito, xa temos en algunha outra ocasión utilizado procesos semellantes, por exemplo, cando traballábamos con polinomios, e calculábamos o valor numérico, ou, por exemplo, cando traballamos cos sistemas de ecuacións lineares, e o resolvíamos polo método gráfico. En ambos casos utilizamos técnicas que imos recuperar agora no tema das funcións. Métodos como, por exemplo, o seguinte, non sei se lembrades a forma en que traballamos con polinomios. Este é o nome do noso polinomio, polinomio P. Esta é a letra que imos sustituir no seu caso por outros valores. Por exemplo, un polinomio como este, polinomio simple de grau 3, nos sabíamos calcular valores numéricos e facíamoslo desta maneira. Si a nosa letra, a nosa x, lle damos, por exemplo, valor 2, nos somos quen de calcular P de 2, e o que chamábamos valor numérico do polinomio P para x igual a 2. Isto facíase sustituindo a letra por 2 e facendo os cálculos. Neste caso sería 2 ao cubo menos 1. Nesta expresión todos os elementos son numéricos, son coñecidos, xa non chamamos expresión alxébrica, senón que chamamos expresión numérica. Podemos obter o seu valor, que sería 2 ao cubo, 8, menos 1, isto é 7. Decimos que 7 é o valor numérico do polinomio P para x igual a 2. De alguna forma, nos cando utilizamos o 2 neste proceso, obtemos como resposta un 7. De maneira que se nos cambiásemos 2 por outra cantidade, por exemplo, por menos 5, neste caso o noso 2 convertiríase en menos 5 e as operacións darían desta maneira. Menos 5 ao cubo é menos 125, menos 1, e isto vale menos 126. Así, diríamos que menos 126 é o valor numérico do polinomio P para, en este caso, x igual a menos 5. De alguna maneira, si nos utilizamos o menos 5 como entrada, obtemos menos 126 como saída. Ben, cando traballamos con sistemas de ecuacións, había algúns procesos que eran lixeiramente semellantes a este. Por exemplo, lembremos un sistema de ecuacións como pode ser este,
que queremos resolver polo método gráfico. O método gráfico consistía en representar as dúas fórmulas, as dúas ecuacións, e facíamolo a través dunha táboa de valores, unha para cada unha das dúas ecuacións. Unha táboa de valores para a primeira ecuación e outra táboa de valores para a segunda ecuación. Como creábamos estas tablas de valores? Dándolle un valor a ben x ou ben y e despexando a outra. Isto facilitámolo se antes de proceder a buscar os valores despexamos unha das incógnitas e podemos facer facilmente en ambas ecuacións desta maneira. A primeira ecuación podémola despexar así e a segunda por exemplo así. Ben, feito isto, se a nos lle damos aí un valor o que nos queiramos, obtemos o correspondente de x na primeira ecuación. E así farémolo dúas veces. Por exemplo, se lle damos a y valor 1, obtemos para x valor menos 1 menos 2 por 1 menos 3. E se lle damos a y valor, por exemplo, 0, obtemos para x valor menos 1. Facíamos algo parecido para a segunda ecuación. Imos darlle tamén dos valores a y. Por exemplo, se a y lle damos valor 0 nesta segunda ecuación, obtemos para x 2 máis 0, que é 2. Ou, por exemplo, se lle damos aí valor menos 2, obtemos para x valor 0. Ben, se antes, cando falamos de polinomios, decíamos que para menos 5 obtemos menos 126, aquí hai unha asociación de valores. De igual forma, hai unha asociación de valores cando creamos as dúas táboas de valores para cada unha das dúas ecuacións do noso sistema. Unha asociación sería esta, menos 3 asóciase con 1 e aquí menos 1 asóciase con 0. Temos, de novo, un proceso de asociación duns valores con outros. Algo moi parecido ao que xa acontecera antes nos polinomios. Para a segunda ecuación, pois pasa algo semellante. 2 estaría asociado con 0 e 0 estaría asociado con menos 2. E temos igualmente, de novo, outra asociación de valores. Ben, non é o mesmo que imos facer neste tema de funcións, pero sí que comparten certas características. A idea de asociación, menos 5 asociado con menos 126, menos 3 asociado con 1, menos 1 asociado con 0, tamén decimos correspondentes, a 2 correspóndelle 0, ou a 0 correspóndelle menos 2. Ben, esta idea de correspondencia é a que está na base do tema das funcións. Imos avanzar un pouco, entón, e imos mirar xa
cal é o aspecto básico que ten unha función. Ben, as funcións van designarse mediante letras minúsculas, habitualmente F, e indicamos, isto é moi semellante ao caso dos polinomios, indicamos que F contén unha letra, habitualmente X, e esa letra é a que imos sustituir por distintos valores, buscando as correspondencias, buscando as asociacións, igual que fixemos antes. Por exemplo, imaginemos unha función a que chamamos f minúscula que teña esta fórmula. Unha fórmula moi simple que consiste en dividir o número 1 entre o valor que nos deamos á variable x. Ben, simplemente con esta fórmula nos xa podemos empezar a pensar algunhas correspondencias, algunhas asociacións. Por exemplo, que pasaría se a x lle désemos valor 1? Bueno, pois escribimos desta maneira: f na que sustituímos x por 1, a fórmula é 1 partido e sustituímos x tamén por 1 neste caso, e agora aquí xa podemos facer os cálculos. 1 entre 1 dá 1. Acabamos de crear unha asociación entre o 1 de entrada, que está asociado mediante a nosa fórmula f, co 1 de saída. Ben, podemos repetir este proceso para distintos valores de x, por exemplo, para x igual a menos 3, para x igual a 1 medio, para x igual a 0,7 ou para x igual a 0, ou moitos máis valores que poderíamos imaginar. Como faríamos os cálculos? Neste caso, f de menos 3 sería 1 partido por, e no lugar da variable poñemos menos 3. Esta cantidade pode quedar en forma de fracción, así, ou, se nos interesase, poderíamos poñelo tamén como número decimal, neste caso periódico puro, sería menos 0,3 periódico puro. Acabamos de crear unha nova asociación. Menos 3, que está asociado con menos 1 tercio. E así sucesivamente. Por exemplo, para 1 medio teríamos f de 1 medio, sería 1 partido por, e no lugar da variable poñemos 1 medio, co que obtemos a seguinte expresión. Se nos é incómoda así, podemos poñela desta maneira, e así resulta un pouco máis cómoda. 1 por 2 é 2, 1 por 1 é 1, e por suposto nunca deixamos isto así cando sabemos que iso é o mesmo que 2. Acabamos de crear unha nova asociación. Ao valor 1 medio facémoslle corresponder o valor 2. Bueno, poderíamos continuar buscando máis e máis asociacións. Aquí temos, por exemplo, outra. Como esta cantidade vai dar un número decimal periódico realmente incómodo, podemos multiplicar por 10 numerador e denominador, e obtemos unha fracción irreducible. Esta sería a nosa resposta, perfectamente válida. Temos unha nova asociación, 0,7 asociado con 10 sétimos, e aquí poderíamos obter aínda unha quinta asociación, 1 partido, e aquí sustituimos x por 0,
E a atención, porque o que acaba de pasar é que obtemos unha expresión que non é un número. De acordo? Sabedes que un partido por cero é unha expresión que a matemática non admite como unha cantidade. Por tanto, acabamos de descubrir que non sempre se poden facer estas sustitucións. Lográmolo con 1, non hai nenhum problema, lográmolo con menos 3, con 1 medio, con 0,7, pero non o logramos con 0. Ben, isto lévanos a pensar que non sempre podemos sustituir xis por calquer número. Bueno, pois o primeiro concepto importante que sacamos desta pequena introducción é o dominio da función. A que chamamos dominio da función? Ben, pois será o conxunto de todos os números que poden sustituir a que chamamos a variable da nosa función. Neste caso, acabamos de saber que para a función coa que estamos traballando, xis pode ter calquer valor agás 0. Ben, pois decimos que o dominio da función é todos os números que coñecemos é o que chamamos o conxunto R, quitando 0. Isto poñémolo desta maneira. O dominio da nosa función f é o conxunto de todos os números quitando o número 0. Falaremos máis do dominio, pero agora interésanos volver un pouco atrás, lembrade isto que xa facíamos con polinomios ou ben con sistemas de ecuacións, e especialmente lembrade a idea das táboas de valores. Se avanzamos, aquí temos unha táboa de valores en construción que poderíamos representar desta maneira. Si colocamos aquí os valores de x e colocamos aquí os valores de y, resulta o seguinte. Para x igual a 1 obtivemos para y tamén o valor 1. Esta é unha asociación. 1 correspóndese con 1. Tamén para x igual a menos 3 obtivemos o valor menos 1/3. Decimos que menos 3 se corresponde con menos 1/3. Tamén para x igual a 1 medio obtivemos 2. Decimos que 1 medio se corresponde con 2. De igual maneira, 0,7
que se corresponde con 10 sétimos. Evidentemente, nesta táboa de valores non poderíamos colocar nunca o cero, porque cando intentamos deunos unha cantidade que non consideramos como número, por tanto non debemos en ningún caso incluir o cero na nosa táboa de valores. Ben, aquí temos unha táboa de valores que poderíamos ampliar dándolle así moitos máis valores, todos cantos queiramos, e teríamos desta maneira a segunda maneira de representar unha función. Se a primeira maneira era esta, a través dunha fórmula, a segunda será esta, a través dunha táboa de valores. Ben, pero máis aínda, nós sabemos de cando traballamos con sistemas de ecuacións que estas táboas de valores pódense representar nuns eixos cartesianos. Os valores de x, menos 3, menos 1, 2 ou 0 representábanse no eixo horizontal, no eixo de abscisas, e os valores de y, 1, 0, 0 ou menos 2 representábanse no eixo vertical, no eixo de ordenadas. De feito, nos transformábamos estas asociacións en puntos. Podemos chamarlle ao primeiro punto, que sería o que ten coordenadas menos 3, 1. Podíamos chamarlle B ao segundo punto, que ten coordenadas menos 1, 0. De igual forma, podíamos chamarlle C ao terceiro punto, de coordenadas 2, 0, ou D ao cuarto punto, de coordenadas 0, menos 2. E non sabemos representar estes puntos nunha gráfica cartesiana. Ben, pois o mesmo imos facer con esta outra táboa, que ten 4 puntos. O primeiro punto podemos chamarlle de novo A, de coordenadas 1, 1. O segundo punto podemos chamarlle B, de coordenadas menos 3, menos 1 tercio. O terceiro punto C, de coordenadas 1 medio, 2. Ou o cuarto punto D, de coordenadas 0,7 e 10 sétimos. Ben, pois, a vista disto, nos poderíamos crear unha táboa de valores. Imos levar esta táboa á seguinte páxina. Imos representar os nosos eixos cartesianos por suposto. Temos o eixo de abscisas, o eixo de ordenadas, temos aquí a orixe do sistema cartesiano e, por suposto, utilizando neste caso as vantaxes de ter unha cuadrícula, podemos elaborar a nosa escala. Por exemplo, trazando cada 2 recadros unha nova unidade e teríamos o noso eixo de abscisas, o eixo horizontal, graduado. De igual forma, podemos graduar o eixo vertical, o eixo de ordenadas, utilizando de novo a cuadrícula, e teríamos desta maneira
os dous eixos cartesianos graduados. Como podemos levar os nosos puntos á gráfica cartesiana? Ben, pois moi sinxelo. Simplemente as coordenadas, no caso do primeiro punto, o punto A, 1, 1, levamos unha unidade á dereita, no eixo horizontal, e outra unidade arriba. E teríamos aquí o noso primeiro punto. Este sería o punto A. Representamos o punto menos 3 menos 1 tercio. Lembremos que menos 3 significa que andamos horizontalmente 3 unidades á esquerda, por ser negativo. Así que vímonos aquí. E menos 1 tercio significa que baixamos aproximadamente 0,3 unidades. Baixamos porque tamén é negativa a cantidade. Así que nos situaríamos máis ou menos neste lugar. E temos aquí representado o punto B. O punto C, 1 medio, 2. 1 medio é 0,5, por tanto, é a metade dunha unidade. Viríamonos aquí, e a segunda coordenada é 2. Sería algo así. E o cuarto punto, 0,7, que aproximadamente está situado máis ou menos por aquí, e 10,7, que é un pouco menos de 1,5, máis ou menos estaría situado por aquí. Desta forma temos representados 4 puntos. Este era o punto A, este era o punto B, este era o punto C e este é o punto D. Ben, significa que esta información que temos en forma de táboa, que procede da información que nos deu a fórmula, esa información podemos trasladala a unha gráfica. Entón temos unha nova forma de expresar esa correspondencia entre valores. A correspondencia 1, 1 podes expresar representando este punto. A correspondencia menos 3, 1 tercio representando este punto B, e así sucesivamente o resto das correspondencias. Se tivésemos unha táboa de valores con moitos máis elementos, teríamos a posibilidade de representar moitos máis puntos e apareceríanos na nosa gráfica tamén moitos máis puntos representados. Este conxunto de puntos representados dan unha idea de como se comporta a nosa función. Temos, por tanto, unha terceira forma de representar as funcións, que é a través dunha gráfica. Ben, a maneira gráfica de traballar é especialmente útil porque a mente humana está preparada para captar moita información en moi pouco tempo, con moita facilidade, sempre que esa información sexa gráfica, sempre que nos entre pola vista. Ese é o motivo polo que ter estes puntos representados van ser moi útiles no momento de comprender como funciona a nosa función f, que teríamos, lembrade, en forma de gráfica, en forma de táboa ou en forma de fórmula, que é onde empezou todo. Ben, en seguintes vídeos continuaremos afondando un pouco nesta idea das funcións.